A volta ao mar da flota do cerco non foi como se agardaba, así o manifestou o presidente da Asociación de Armadores do Cerco de Galicia, José Blanco, tras ser preguntado polo regreso ao mar destes traballadores tras varias semanas de parón. O regreso ao mar da flota cerqueira non puido ser peor. Varios mariñeiros consideraron esta volta como moi mala debido ás caturas mínimas e tan só algunhas redes puideron contar con algo de peixe, segundo apunta o presidente da Cerga. José Blanco, o regreso foi malo xa que na zona de Portosín só se puderon capturar algúns poucos xurelos. O regreso foi mal, eh? o regreso pesaba a flota casi toda a hora toda, e nada, aquí non temos peixe prácticamente nada, dous xurelos pero moi pouquiños, hai dous máis aí na Coruña, e o que é que a nosa zona pa baixo, nada. E, bueno, pois pues, agora a flota terá que uns marchar para lá para o País Vasco, outros irán para a Coruña e irás así repartindo. Por outra banda, José Blanco sinalou que non todos os anos son iguales e destacou a boa campaña que tivo lugar durante o pasado ano, a pesar do esforzo continuo que tiveron os mariñeiros. Os anos non son todos iguales tampouco. Eh? Ano pasado foi un ano bo de chicharro, pero tamén hai que darse de conta que é moito esforzo que se está metendo ao caladero, porque prácticamente o único que temos para pescar hasta ahora estes anos é xurel solo. O presidente da Cerga salientou que se deben meter cupos diarios para quitar a presión dos mariñeiros, xa que, segundo él, os cupos individuais non son os adecuados que hai que meter cupos diarios para que quitar a presión tan fuerte do mar, porque, oes, a xente se ten e os cupos individuales como ten, colle 20 ou 30 mil kilos a que ter para terra, iso non é unha que vendes moito máis barato, estás quitando o peixe do mar, e agora estamos vendo as consecuencias, por que? porque non se pode facer un esforzo tan grande ao caladero. O caladero non aguanta semejante esforzo. José Blanco tamén considerou que, debido ás poucas caturas, a flota terá que marchar a outros puntos como ao País Vasco.